Ribadumia xa goza por todo alto da festa do Tinto do Salnés. Esta mañá inaugurouse de xeito oficial esta 51ª edición na que se dan cita 14 adegas. Pola carpa instalada en Barrantes pasaron xa dúcias de persoas durante toda esta xornada. Que tal, saúdos e por diante, aínda queda moita troula coas mellores orquestras de Galicia, o gran xantar de confraternidade ou a investidura dos valedores do viño. Dentro dos minutos estamos no Tinto, antes imos con outras novas. Un conductor sufre unha serie de vía, lisca a pé e a Garda Civil trata agora de localizalo. O sinistro ocorreu na saída cara a Ribadumia Cambados da autovía do Salnés, prácticamente no límite entre os concellos de Ribadumia e Meis. A furgoneta saíuse da vía, levou por diante o quitamedos da estrada e acabou emborcando neste noiro. A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza continúa coas protestas ante a saturación da atención primaria. Desta volta concentráronse as portas do Centro de Saúde de Boiro, onde contan con 3 médicos menos dos asignados. Isto repercute, din, nunha merma da calidade asistencial. Rematadas as obras dos viais perimetrais da Praza de Barcelos, en Pontevedra. Esta mañá o Concello e a Deputación, socios para levar adiante esta intervención, escenificaron a recepción oficial dos traballos. Ademais da actuación na superficie, destaca o traballo realizado nos servizos soterrados que foron sustituídos. A cuarta edición de Vila García, Cidade de Libro, traerá 25 autores destacados. A feira celebrarase do 11 ao 16 de xuño. Cada unha das xornadas estará dedicada a unha temática e con propostas pensadas para todos os públicos, especialmente para a rapazada. Entre os autores que este ano visitan a Cidade de Libro salientan os premios Planeta Lorenzo Silva e Javier Sierra, xunto cun bo feixe de escritores galegos, locais e emerxentes. E o Coliseo Noela de Noia acollerá mañá a partir das 8 da tarde a estrea de 2 espectáculos no que os protagonistas serán os membros da aula de teatro que dirixe Jorge Gallardo. Os primeiros en subir ao escenario serán os integrantes do grupo infantil coa peza O Circo da Imaxinación, para a continuación facelo o grupo de adultos coa obra Escenas de aquí e acolá. Con todo isto arrancamos, están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Como víamos en portada, a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza continúa coas protestas ante a saturación da atención primaria. Desta volta concentráronse as portas do Centro de Saúde de Boiro, onde contan con 3 médicos menos dos que teñen asignados. As protestas ás portas dos centros de saúde do Barbanza son xa unha estampa habitual cada semana. É a forma que ten a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública de protestar ante a falla de médicos. En Boiro, onde se concentraban este mediodía, contan con 3 médicos menos dos 12 asignados. Isto repercute nunha merma da calidade asistencial, posto que os facultativos en activo atenden a unha media de entre 40 e 60 pacientes diarios. Hoxe estamos manifestándonos aquí, ¿no?, porque queremos poder proporcionar unha primaria de calidade aos nosos pacientes. E actualmente, coa carga que temos, todos vemos entre 40, 50 e hai días que 60 pacientes, que é algo completamente imposible de facer, e se o facemos non o podemos facer ben, se non podemos ver ben a xente. Seguimos reclamando o mismo, queremos o número de profesionais necesario para poder proporcionar unha boa consulta aos pacientes. Iso implica ter tempo para facer as consultas, ter tempo para ver e escoitar os pacientes e pensar cual é o mellor tratamento e plantexar as mellores opcións para todos eles. E para iso necesitamos de tempo, máis que nada. Insisten en que esta situación non é nova e xa se daba antes da pandemia. Sen embargo, agudizouse nos últimos tempos ante a fuga dos profesionais por mor das malas condicións laborais. É unha falta de planificación de 5 anos. Entón, evidentemente, aumentaron as plazas de médico de familia, se topan agora con que non se cubren todas. Ti, cando empezas, pois a mellor sabes que tiñan que aumentar as plazas de medicina para despois aumentar as plazas de médico de familia e despois que teñamos máis plazas, porque se están xubilando as últimas xeracións de cando non había números clausos na Facultade de Medicina, cando había moito máis médico que acababa por ano. Agora é outro problema que teñen, é conseguir titores, porque claro, se eu estou vendo 50, 60 pacientes ao día, como teño tempo para formar? Entonces, a xente cada vez é máis reacia a ser titor, porque ser titor non implica, na situación actual,
que teñas un número de pacientes adecuado para poder atendelos e ensinar. Instan a Xunta de Galicia a facer políticas en beneficio da sanidade pública que favorezan a atracción de profesionais á primaria con condicións vantaxosas e acordes á súa formación. E nova concentración das traballadoras da residencia Domus Vi de Ribadumia. Protestan polas súas condicións laborais. Acusan a empresa de manter case todos os salarios por debaixo do mínimo interprofesional e tamén de falta de persoal. Explican que as súas malas condicións de traballo víronse agravadas nas últimas semanas polas numerosas baixas que están a sufrir no cadro de persoal, precisamente pola súa situación laboral. Denuncian tamén outros incumprimentos no referente aos horarios, os descansos e as compensacións dos festivos. Lembran que o último calendario laboral foi establecido de forma unilateral pola empresa que contempla unha compensación económica polos festivos, unha opción que non queren as traballadoras que reclaman máis tempo para poder descansar. Segundo denuncian, hai empregadas que en 31 días libran 5 ou outras obrigadas a traballar 9 días en descanso. Na residencia Domus Vi de Ribadumia traballan 70 persoas que atenden 150 usuarios. Levan xa varias concentracións protestando pola súa situación laboral. Din que seguirán coas protestas ata que a dirección do centro sente negociar. E o Concello de Outes amosa a súa preocupación porque a piques de comezar a tempada de verán a Xunta aínda non publicou a convocatoria para a contratación de socorristas. O alcalde Manolo González sinalou que hai varias semanas que anunciou que a convocatoria para que os concellos poidan contratar socorristas pasaba a ser xestionada pola Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes e que pronto se publicaría, pero diso aínda non se sabe nada. Segundo o rexedor, se teñen en conta os prazos legais para que a Xunta resolva e o proceso posterior para que os concellos contraten, vai ser moi complicado poder contar con servizo de socorrismo antes de mediados de xullo. Un conductor sufre unha saída de vía, lisca a pé e a Garda Civil trata agora de localizalo. O sinistro ocorreu na saída cara a Ribadumia e Cambados da autovía do Salnés, prácticamente no límite entre os concellos de Ribadumia e Meis. Aconteceu contra as 4 desta tarde. Por razóns que se descoñecen, a furgoneta saíuse da vía, levou por diante o quitamedos da estrada e acabou emborcando neste noiro. Segundo indica o 112 Galicia, non foi o propio conductor o que contactou cos servizos de emerxencia, senón outros particulares que pasaban pola zona nese intre. O propio conductor da furgoneta tería liscado do lugar a pé e a Garda Civil de Tráfico trata de localizalo. Os axentes xa inspeccionaron o vehículo, pero no seu interior non atoparon nada sospeitoso. Ata o lugar tamén se desprazaron efectivos sanitarios e os bombeiros por se no interior do coche había outras persoas atrapadas, un extremo que finalmente non se deu. Ademais, tamén interviu Protección Civil de Cambados, xa que o sinistro deixou restos na calzada que foron retirados pouco despois. Cambiamos de asunto. Case un ano despois de poñerse á fronte da Asociación de Empresarios da Pobra, José Antonio Vidal realiza un balance moi positivo dos avances conseguidos. Ademais de aumentar considerablemente o número de socios, a nova directiva subscribiu diversos convenios con vantaxes para os asociados e conseguiu a incorporación á rede de centros comerciais abertos. En tan só 10 meses, a Asociación de Empresarios da Pobra conseguiu incrementar en máis de 100 o número de socios e froito do traballo da nova directiva con José Antonio Vidal á cabeza, que tomaba posesión hai menos dun ano. Máis socios e máis vantaxes como os que supoñen os 8 convenios establecidos con diversas empresas, tamén asociadas, que ofrecen descontos ou beneficios ao resto de membros da patronal. Conseguimos ventajas en gasolineras, ventajas en banca, ventajas en telefonía, algunha máis que se me escapa, pero temos 8 convenios fixados con empresas de extintores. Os comercios todos teñen que ter extintores, pois sale un 15% máis económico que o collan pola asociación que o vayan coller eles directamente. Entre outras, en telefonía conseguimos con unha empresa de Ribeira, tamén se fixo socia nosa, teñen un 20% de desconto donde estuveran en Telefónica, Vodafone ou que sea, teñen un 20% de desconto nesa tarifa. A entidade atopase inmersa tamén noutros proxectos a máis longo prazo, como a creación dunha comunidade enerxética local ou os novos retos que supón a incorporación á rede de centros comerciais abertos de Galicia.
e intentar coller a comunidade energética, pero non temos suelo para poder colocala. Estamos a voltas coa comunidade de montes de aquí de Santa Cruz, estamos a voltas con particulares, que, bueno, é un pouco máis difícil, e despois tamén estamos con Portos de Galicia, porque se non somos capaces de poderla facer no polígono industrial, pois vamos a intentar facela no propio pueblo. No propio pueblo temos o máis axeitado é o porto. Pero o principal obxectivo que persegue a patronal é a creación de solo industrial para satisfacer a demanda das numerosas empresas interesadas en asentarse na Pobra ou ampliar instalacións e que na actualidade non contan ningún só metro cadrado de superficie dispoñible. Seguimos na Pobra porque a súa corporación municipal celebrou onte pola noite a sesión plenaria ordinaria correspondente ao mes de maio. Na sesión incluíase un total de 9 puntos dentro do orde do día, incluindo rogos e preguntas. Un dos máis importantes gardaba relación cunha moción presentada polos veciños afectados pola ampliación da fábrica de Escurís na Baiuca. A moción, que acompañaron cun documento no que se recollía unhas 1000 sinaturas en contra do proxecto, seguiu adiante con 7 votos a favor, todos eles dos grupos que conforman o equipo de goberno, Nos Pobra, BNG, PSDG e BIP. En contra, 6 votos, neste caso os do grupo da oposición, o Partido Popular. No pleno tamén se aprobou unha moción presentada polo BNG para eximir os concellos e entidades en ánimo de lucro do pago polo uso dos terreos portuarios e outra de BIP, de veciños independentes da Pobra, para instar a Xunta a que cumpra coas súas obrigas respecto ao mantemento da estación de autobuses da localidade. E o BNG levará de novo ao Parlamento a solicitude á Xunta para que asuma a xestión dos conservatorios de música. A deputada nacionalista Cristina Fernández Davila desprazouse a Ribeira para coñecer de primeira man a situación do Conservatorio Ribeirense e propoñer a creación dunha rede pública galega baixo a xestión directa da Administración Autonómica. Para a deputada María Cristina Fernández Davila, a Xunta debería asumir dunha vez a xestión dos conservatorios municipais existentes ao longo de moitos municipios de Galicia, entre os que se atopa Ribeira. Actualmente os gastos entre 500 e 700 mil euros ao ano son asumidos plenamente polos concellos, a pesar de que é unha competencia autonómica. Temos un problema importante cos conservatorios de música galegos, sobre todo aqueles que están no ámbito municipal, porque, bueno, sendo unha competencia propia da Xunta de Galiza, pois nos estamos atopando que a xestión e o custo está sendo asumido plenamente polos concellos e, bueno, se dan aparte distintas problemáticas coa injusticia que se crea de cara ás familias e ao alumnado, bueno, pues precisamente por ter menos plazas, de ser máis costosas as matrículas e as mensualidades, tamén, bueno, de ter que elexir moitas veces, ter que desplazarse moitos kilómetros, porque na zona, sobre todo rural, que é onde están precisamente estes centros educativos, pois ao mellor se teñen que desplazar 100 ou 120 kilómetros. Aínda que dende o BNG se entende que este paso se puidera dar de xeito programado a través de fórmulas transitorias, como é o caso do cofinanciamento. Podemos tamén pactar de que pode haber un cronograma de cara que en unha serie de anos se podan asumir, bueno, pues parte asumindo axudas para os concellos, para que podan, bueno, facilitar que ese orzamento de entre 500 e 700 mil euros, que é o que lle custa a todos os concellos, pois sea máis levadeiro. Durante a visita, María Cristina Fernández Davila tivo tempo tamén de manter un encontro co equipo directivo e o profesorado do centro e interesarse tamén pola marcha das obras de rehabilitación que se están a levar a cabo actualmente no edificio e que xa encaran a súa recta final, polo que deberán estar rematadas para o inicio do vindeiro curso. Primeiro artista confirmado para os concertos da Peregrina deste 2024 en Pontevedra. Trátase do músico e cantautor Nil Moliner. Ampliamos despois da publicidade.
Continuamos aquí nas novas do día en Canal Rías Baixas. Rematadas as obras dos viais perimetrais da Praza de Barcelos, en Pontevedra. Esta mañá o Concello e a Deputación, socios para levar adiante esta intervención, escenificaron a recepción oficial dos traballos. Ademais da actuación na superficie, destaca o traballo realizado nos servizos soterrados que foron sustituídos. 16 meses despois, a Praza de Barcelos de Pontevedra estrea a imaxe renovada dos seus viais perimetrais. Hoxe, Concello e Deputación asinaron a recepción oficial dos traballos. Nos permite un espacio público de alta calidade con accesibilidade universal, no centro da cidade, que todas as cidades que xa teñen un certo tempo necesitan destes pulmóns verdes. O resultante é un espazo máis verde e máis peonil. O investimento acadou os 1,9 millóns de euros financiados cun convenio coa Deputación. É unha colaboración que é o que rixe a nós, a Deputación, feita co Concello. Aquí eu quero resaltar ese espírito, insisto, de colaboración co Concello de Pontevedra que fai que proxectos importantes para a cidade, proxectos estratégicos saian adiante. A intervención supuxo substituir a calzada de Lastro por asfalto cun tratamento diferenciado fronte ao Colexio de Barcelos. Ampliáronse as beirarrúas, deixouse un único carril de circulación, os aparcadoiros son agora de servizos e instalouse mobiliario urbano. Todos os viais perimetrais e os servicios eran de máis de 40 anos. Había incluso conexións incorrectas do saneamento ás pluviales, polo tanto foi un traballo deses de que aparentemente non se ven, pero que fai que a cidade funcione, non? O único vial que quedou sen arranxar foi o que transcorre pegado ao muro de Santa Clara. O Concello agardará a coñecer o proxecto para conectar os xardíns coa praza. E facer unha conexión que entendemos que sea unha conexión, accesível e fácil para os veciños, e cando a Diputación teña definido a forma de conexión, pois colaboraremos para que esa conexión sexa razonablemente ben feita. Co Concello, aquí o vicepresidente que está facendo un gran traballo para darlles impulso a todo este gran parque urbano, esta pulmón verde que se vai a realizar nese entorno, xa digo. A este respecto, o vicepresidente provincial Rafa Domínguez explicou que en 15 días contan con ter o proxecto básico de intervención no convento, que debería estar licitado antes de finais deste ano. Conseguir unha xeración libre de tabaco no ano 2030 é o ambicioso obxectivo que se marca a Asociación Española contra o Cancro, pero para acadalo precisan do apoio de institucións e colectivos. Por iso están a impulsar a alianza do Movemento Sen Tabaco, alertando dos danos desta sustancia sobre a saúde e tamén do perigo que supón o incremento do uso de vapeadores entre a mocidade. Hoxe sumouse a esta alianza o alumnado do Instituto Sánchez Cantón, que se encargou de poñer voz ao manifesto. A Asociación Española contra o Cancro agarda no 2030 acadar a primeira xeración libre de tabaco. E creemos que o máis importante é que este movemento para conseguir este obxectivo este liderado pola mocidade, porque serán eles realmente os que teñen que representar este movemento sen tabaco. Un ambicioso obxectivo, pero que precisan, dende logo, colaboradores. Por iso impulsan a alianza do movemento sen tabaco. Hoxe atoparon cómplices no alumnado do Instituto Sánchez Cantón. Eu creo que isto pode axudar a concienciar a xente, sobre todo aos xóvenes, xa que son os que máis empregan este tipo de produtos, de sustancias, para parecer guais, por así dicilo. Entón, sería mellor conciencialos para que non o usen, porque de maiores van a tener problemas respiratorios, entón mellor ir evitando canto antes. Eles foron os encargados de poñer voz ao manifesto desta alianza para conmemorar o Día Mundial sen Tabaco. Nós, as mozas e mozos españois, institucións conscientes do noso papel na conformación do futuro, unímonos nun propósito firme e decidido: erradicar o tabaquismo das nosas vidas e da nosa sociedade. O noso obxectivo é unha Europa libre de adicción e dos danos do tabaco, fomentando unha contorna onde o tabaquismo non teña lugar na vida dos menores. Únete a esta causa e forma parte da xeración que cambiará a historia ao poñer fin ao tabaquismo. Xuntos podemos e vamos a logralo. Os datos que achegan dende a asociación son claros. O tabaco está relacionado con 16 tipos de cancros e causa 63.000 mortes ao ano en España. Unha realidade que fai que tomar medidas para reducir o acceso da mocidade ao tabaco deba ser unha prioridade.
A información e a concienciación é o máis importante. Promover espazos ao aire libre, libres do fume do tabaco, dar tamén apoio a aquelas persoas que realmente queiran abandonar o hábito tabáquico a través de cursos de deshabituación tabáquica. E, por outro lado, este movemento xuvenil o que pretende é mobilizar a jóvenes de todo o territorio para que sexan eles os que lideren este movemento. E non só o tabaco no seu formato tradicional, os novos, como os cigarros electrónicos e vapeadores, son unha porta de acceso ao tabaquismo. Unha nova forma de seguir estando presentes, non? Xa que o tabaco tradicional, ao fin e ao cabo, somos unha sociedade que estamos un pouco máis concienciadas nese aspecto, de que maneira pode facer a industria que se siga comercializando. Pois esta foi unha das novas maneiras que encontrou, non? Para seguir vendendo os seus produtos, neste caso, sobre todo a poboación máis moza, que esa é a preocupación realmente que temos, non? Segundo a enquisa Estudes, 1 de cada 2 estudantes entre os 14 e os 18 anos probou os cigarros electrónicos alo menos unha vez na vida. Isto supón un incremento de máis dun 10% en só 2 anos. Un dato alarmante sobre o que a Asociación Española contra o Cancro pon o foco neste Día Mundial sen tabaco. Que o Día do Orgullo sexa unha festa, pero sobre todo unha declaración de intencións. É o obxectivo do Concello de Pontevedra, que aposta por cargar políticamente estes actos, reivindicando máis dereitos sociais. Deste xeito, cultura, formación, festa e reivindicación irán da man durante 7 días de actividade por toda a cidade. A programación comezará o domingo 23 de xuño cun vermú do programa Pinto e Maragota no Campiño de Santa María. Celebrarase un San Xoán diverso con DJ e degustación de pinchos. O luns 24 a libraría Seijas acollerá actividade infantil, contos de cores e do 25 ao 27 a Casa das Campas será o escenario de diferentes encontros para falar das realidades non binarias. Xa o venres 28, Día do Orgullo, Avante LGBT+, homenaxará a María del Carmen del Valle, unha muller lesbiana que foi mestra en Cerponzóns. Estas actividades combinaránse cunha nova edición de Ambienta, a mostra de cinema internacional LGTBIQ+, de Pontevedra. O sábado 29 de xuño, o Parque das Palmeiras acollerá a gran festa do Orgullo, que antes se celebrará no Parque dos Gafos. Comezará a 1 do mediodía. Ás 8 da tarde celebrarase a manifestación reivindicativa baixo o lema Avanzar en Dereitos. E saiban tamén que continúa aberta ata o día 6 de xuño o prazo de presentación para participar no proceso selectivo para unha bolsa de emprego supletoria do Servizo de Axuda no Fogar da Pobra. A convocatoria ten por obxecto a contratación de persoal laboral para a cobertura temporal dos postos de auxiliar como sustitutos das vacantes por permisos, vacacións ou baixas. Trátase dunha bolsa supletoria aprobadas con anterioridade, polo que só se empregará cando non exista persoal disponible. Entre os requisitos figuran a obriga de ter o título do grau medio de atención sociosanitaria, auxiliar de enfermería ou equivalentes, así como ter permiso de conducir e dispoñer dun vehículo para os desplazamentos. O proceso selectivo será por méritos. As solicitudes poderán presentarse no Rexistro Xeral do Concello en horario de 9 da mañá a 2 da tarde ata o día 6 de xuño. O Coliseo Noela de Noia acollerá mañá a partir das 8 da tarde a estrea de 2 espectáculos no que os protagonistas serán os membros da aula de teatro que dirixe Jorge Gallardo. Os primeiros en subir o escenario serán os integrantes do grupo infantil coa peza O Circo da Imaxinación, para a continuación facelo o grupo de adultos coa obra Escenas de aquí a colá. Os afeccionados ao mundo do teatro teñen unha cita mañá sábado no Coliseo Noela, coa estrea de 2 espectáculos realizados polos integrantes da aula de teatro municipal. A cita, a partir das 8 da tarde, pretende ser unha mostra do traballo realizado ao longo de todo o curso. Os primeiros en subir ao escenario serán os integrantes do grupo infantil, coa peza O Circo da Imaxinación, para a continuación facelo o grupo de adultos, coa obra Escenas de aquí e de acolá. A aula conta con torno a 25 membros, onde temos a 8 rapaces e o resto da xente máis maior. Non? E todos os anos o que intentamos facer, tanto en esta aula como musicalizando, é facer un fin de curso, donde a temática, lóxicamente, elixe o director, que ahora vos explicará,
é como acabar o curso natural e xa pois, pensando xa en setembro, outubro de empezar outro ano. Fixemos unha obra infantil que se chama O Circo da Imaginación, podedes ver aquí, super chulo cartel e demais. Trátase onde todo é posible, xogar ca imaginación dos nenos e que poden levar á escena. A verdade que é unha obra moi chula por parte deles, é o seu traballo, eu só lle dou un pouco de forma. E logo temos a obra de adultos que se chama Escenas de aquí e acolá tamén. Trátase de varias escenas, todas diversas, non teñen un punto de unión, pero trátase a comedia e o drama. E tamén é traballo propio do alumnado, onde lle damos forma e podemos visionar o traballo aquí para todo o pueblo, o sea que vos invitamos aquí a que viñades ao Teatro Colexiado Noela, porque teñen un traballo estupendo e temos unha aula municipal de verdade con moito talento. As entradas das dúas funcións serán de balde, podéndose retirar na oficina de turismo en horario de 12 a 2. A cuarta edición de Vilagarcía Cidade de Libro traerá 25 autores destacados. A feira celebrarase do 11 ao 16 de xuño. Cada unha das xornadas estará dedicada a unha temática e con propostas pensadas para todos os públicos, especialmente para a rapazada. Entre os autores que este ano visitan a Cidade do Libro salientan os premios Planeta Lorenzo Silva e Javier Sierra, xunto cun bo feixe de escritores galegos, locais e emerxentes. Do que se come se cría, en Vilagarcía estes días queren devorar os libros. Esta mañá presentouse o detalle do programa do Vilagarcía Cidade de Libro, un evento que dio o alcalde pon a cidade nun lugar privilexado do mapa cultural. Nos referencia como unha cidade o que somos unha cidade atractiva, dinámica, con moita inquietude cultural que nos pon non solamente no foco de toda a comarca dos Salnés, sino evidentemente en toda Galicia, e se me permitides ir un pouco máis alá en todo o conxunto do Estado. A programación estenderase do 11 ao 16 de xuño. Cada unha das xornadas estará dedicada a unha temática: poesía, novela negra, sentimentos e psicoloxía, literactivistas, viaxes e talento feminino. Ademais, os contidos da feira expándense e van a máis. Pois se colle un pouco máis de espacio, buscando tamén eses recunchos de sombra que fagan pois un sitio todavía máis atractivo e agradable. Xa non solamente van a estar como estes anos principalmente na Praza Segunda República, senón tamén se van a estender polo Parque Miguel Hernández, pola Plaza da Segunda República tamén e polo Auditorio. Unha programación que inclúe propostas para todos os públicos. Se intenta que existan ademais actividades para todo tipo de públicos, porque nos parece moi importante que dende logo os máis xóvenes empezan a disfrutar do apaixonante mundo da literatura dende moi xóvenes. Este é unha boa oportunidade. Entre os autores salienta a visita dos premios Planeta Lorenzo Silva e Javier Sierra ou de Ángel Martín, que repite. Tamén de novo un peso destacado para os autores galegos e emerxentes, así como para os autores da cidade e a súa contorna, que tamén terán o seu espazo. Por exemplo, moi destacable a presentación do libro de Ángel Avanzas o domingo 16 na propia illa de Cortegada, porque tamén temos que aproveitar Vilagarcía do Libro para que a xente teña a oportunidade de coñecer a nosa riqueza patrimonial e natural. E creo que unha das maiores cartas de presentación que pode ter a nosa cidade esa illa de Cortegada, que forma parte do Parque Nacional das Illas Atlánticas. Manuel Javois, Manuel Loureiro, Pedro Feijó, Afa Torrado, Lúa Mosquetera ou o Premio Nacional de Poesía Moza Ismael Ramos son algúns dos outros nomes que pasarán pola Cidade de Libro na edición deste ano, que mantén as súas conversas ao solpor como un dos grandes atractivos, un xeito diferente de escoitar e conversar cos autores nun formato próximo. Ribadumia xa goza por todo alto da Festa do Tinto do Salnés. Esta mañá inaugurouse de xeito oficial esta 51ª edición na que se dan cita 14 adegas. Pola carpa instalada en Barrantes pasaron xa dúcias de persoas nesta xornada. Por diante ainda queda moita troula coas mellores orquestras de Galicia, o gran xantar de confraternidade ou a investidura dos valedores do viño. Co corte de cinta, como manda a tradición, quedou inaugurada a 51ª Festa do Viño Tinto do Salnés e exaltación das variedades autóctonas. Ribadumia dende esta mañá parada obrigada para os amantes do bo viño e do bo comer. O viño está bo, pero o pulpo superañe. E non billetío xamón. Riquísimo todo. O viño está perfecto. Veño casi todos os anos a probalo porque teño unha filla que vive aquí. Somos de aquí de toda a vida, facer a festa é algo importante e que estamos deseando cada ano, non? De maravilla, hai que comer o pulpo, beber o viño, comer o xamón, todo está rico. Veño de Bos Aires, así que mira, desde lonxe veño a festa do viño, así que mira,
Que atracción ten isto, 14 adegas danlle forma a un dos principais eventos festeiros da comarca do Salnés. Nos postos destacan a calidade e, sobre todo, o sabor deste viño único. É un tinto moi bo para comer, é o mellor tinto o mellor viño que pode haber. Ten moito amor e ten moita historia. É unha tradición heredada, xa os avós facían o viño, tanto maternos como paternos. A virtud do viño Barrante se queda un poquinho gordo e lagrimea. Virtudes que, como non, tamén saben apreciar os padais do público. Boísimo, espectacular. Un viño de calidade. Isto, ademais, ten que manchar, E se non mancha, non é viño. Un viño que é verdad que entra con este calor moi ben. Costa un pouquiño porque é un pouco peleón, pero bueno, unha vez que pegas o primer trago, xa vai todo fluido. Home, eu penso que deben levar este viño para probarlo, porque está moi rico. Vinda Barrantes, que aquí está todo boísimo. Bo ambiente, previsión dun tempo inmellorable e un cartel no que destacan as mellores orquestras galegas. Son as claves dunha edición que os adegueiros agardan inmellorable. Un fin de semana de calor, suele haber moita xente, esperamos superar as ventas do ano pasado que foron moi boas. Que veña moita xente, claro, e que se venda moito, aquí estamos para iso, para vender. Unhas boas expectativas que tamén agardan dende o Concello de Ribadumia. Pensamos nun programa desta 51 edición moi completo, ideado para todas as idades, para todos os públicos, para todos os veciños, para aquelas persoas que veñen de fora do Concello de Ribadumia, e agardamos, o ano pasado creo que foi o máximo de número de persoas que asistiron a esta festa, e este ano pois hai posiblemente esa esperanza tamén de que poidamos cumplir coas mesmas estadísticas do ano pasado. O alcalde destaca as actividades previstas para a xornada deste sábado co pregón da repunante ou o xantar de confraternidades, sen esquecerse tampouco da cata final. Se van a seleccionar eses grandes viños que se presentaron, máis de 100 viños, pero vamos a seleccionar eses 6 premiados. Por lo tanto, aquí hai que os catadores hai que felicitalos polo gran traballo que están a facer e, sobre todo, que teñan sorte, porque neses 12 viños calquera dos viños pode ser ganador. David Castro fai fincapé tamén no traballo que se está a facer para a legalización da folla redonda. Calcula que esta variedade poderá regularizarse no horizonte de 2027-2028, pero indica que nos vindeiros meses haberá novos avances neste proceso. E primeiro artista confirmado pros concertos da Peregrina deste 2024 en Pontevedra. Trátase do músico e cantautor Nil Moliner, que subirá ao escenario da Praza do Concello o vindeiro 14 de agosto. É a terceira confirmación que anuncia o Concello pontevedrés para as festas do verán. A semana pasada desvelou que Guadi Galego será unha das protagonistas do ciclo Con Voz de Muller, cun concerto que se celebrará o 31 de xullo. O 2 de agosto, pola súa banda, actuará no municipio a banda daqui da Ría. Fará no marco do Festixeve que se celebra no campo de Vilar de Fragoso. Pois así, en plenas festas do tinto e xa quentando motores tamén para as festas da Peregrina de Pontevedra, poñemos hoxe o punto final ás novas. Pasen, boa fin de semana e graciñas como sempre por estaren aí.